xa sei que algúns vades dicir que non se escoita. Bueno, sinto moito, pero non dá, non me dá a tecnoloxía pa máis. Eu, ainda así, a pesar de que algún protesta, sei que cariñosamente tamén, non? Que dice, non se escoita ruído, non sei que. Bueno, pois, o andar, camiñar, baixar, mirá por onde estou baixando, mirai, mirai. Agarrado con un bastón, con outra man, a vara esta, na que vai a cámara, entonces, ui, xa é algo, non? Pero, bueno, eu queria vos mostrar un sitio que ten un encanto espectacular. Sabedes o bosque que hai por aquí, un bosque de ribeira impresionante, por ao fondo tamén, o río, o verdugo, Sempre o verdugo. O río ese que perexan os de Vigo por ele, que nos queren deixar seco. Bueno, en fin, pero ese é outro debate. Algún pensa que o río verdugo é o saco sin fondo, porque agora estamos de inverno, o río vai medrado, e sabedes a auga que trae. E o que quería mostrarvos era iso que vedes detrás miña, a ferventa da Freixa. Xa falamos fai tempo dela, non gravara en vídeo, pero si hai fotos dela que eu puxen fai tempo, e tamén algunhas xentes máis, dos que andamos por aí de Correcamino, que tamén puxeron. Mirar que chulada. Chulo, chulo, E aí vai xente as peñas o verdugo con potente. Sí, señor. Vamos a andar un pouquiño máis. A ver, como dicía, é difícil andar porque o río vai medrado, aunque sabedes a agua que leva, Eu creo que isto se lo meten para Vigo, o beben todo, e os de Souto Maior, Ponte Caldelas, xa non ven máis o río. Bueno, a ver se desde aquí me acerco un poquinho máis. É peligroso acercarse ao río, nas condicións que están. Pero, bueno, aí vos queda. A fervenza da Freixa. A cruza da Freixa ou a fervenza de Fírveda. Tamén a conocen aquí. A mí dixeronme que se pode chamar a cruza da Freixa. De feito, o motivo de que voltar a hoxe é que ali xusto, onde cae a cascada, hai tres muiños sin fila que non se ven coa vegetación. Eu xixo, me vou facer esos tres muiños porque os homes están nun estado, a cousa está nun estado mal. E a calquer día vai unha enchente, se é como estás como o levante español no Mediterráneo, que dice, adiós muiños, e iso que é. Exceptuando que alguén tome mandeles e de refuerzo, un pouquinho a estrutura, e, bueno, algo se pode facer para que agante un día. Entón, isto é da Lama, concello da Lama, é como poder chegar a él. Mira, chegades ao Peleto, eu creo que todo mundo coñece o Peleto, donde está o Carballo do Pelete, donde se vai a Feira do Viño, a Festa do Viño do Pelete, etc. E de aí colledes hacia baixo, xa non ten pérdida, hacia unha aldea que se chama a Fírvega. Metedes na aldea e vades encontrar un cruceiro aí nunha plazeleta, unha fonte e un peto de ánimas. E de aí, andando atrás un pouquinho, metedes nun camiño e a moi poucos metros xa tendes este recinto. Precioso, non? E de Bran fai aí unha poza grande que hasta para darse un baño é deste cousa boa boa. Espero que vos gustara. A fervenza impresionante, E despois dos muiños, que agora non se ven, pero eu alá gateando un pouco, pude me acercar, non é moita cousa, pero bueno, vou facer fotos para que os vexades.
Xa vos digo, cando voltedes, continuades un pouquinho máis da Provenza para arriba, e vendo alá abaixo no desnivel, sabedes os muiños, e con coidadinho, incluso se pode chegar a eles. Polo río, nada, polo río é imposible, como non sea nadando, vai ser imposible. Xa vos deixo, espero que vos guste. A Fírbeda, recordad, chegades ao pelete, do pelete que lleves a Fírbeda, e na Fírbeda, daí xa non queda máis que sentir o sonido do río, que se nota moito o ruído arriba da que fai a ferventa, e a disfrutar dela. Hasta logo, veña, boa tarde.